Na pasada sesión plenaria volveuse falar da recollida do lixo en Chantada. É habitual chamar a educación veciñal na separación do material, pero desta volta é a veciñanza que se queixou da xestión e frecuencia da retirada nalgunhas zonas do rural. O PSOE levouno a pleno na quenda de rogos e preguntas. Son bastante frecuentes, non continuadas, pero sí frecuentes ao longo do tempo. Entón, nós o que fixemos foi trasladar a queixa de algúns veciños que se puxeron en contacto con nós para dicirnos que a periodicidade de recollida do lixo nalgún núcleo rural é bastante esporádica e ocasiona tamén malestar e problemas nos veciños, problemas que se van a ver agravados se a situación continuara durante a época de calor polo cheiro que vai a producir a basura. Polo tanto, nos rogamos o Grupo de Goberno que vixíe e que vele porque se cumplan os períodos que están establecidos para a recollida do lixo no rural tamén, non somente no urbano. Tamén estes días é a raíz dun estudo impulsado pola Deputación de Lugo no que declinaron participar os 3 concellos da comarca de Chantada. A candidatura de Unidade Popular por Chantada emitiu unha nota na que dá un tirón de orellas ao goberno local polo que considera unha falta de acción neste eido. Sinalan como principais problemas os vertedoiros incontrolados en todas as parroquias, taxas de recollida selectiva ínfimas, problemas de recollida do lixo no rural, incumprimento da normativa do punto limpo e ausencia de planificación. Neste senso, presentarán unha moción que non puidera ser debatida no último pleno na que se sitúa o gasto medio por habitante en 76,46 euros en 2016. Segundo o estudo provincial, o custe medio da xestión do servizo é de 64,5 euros habitante, pagando a cidadanía 45,7.